O mestre Mateo plasmou no remate occidental da catedral unha mensaxe salvífica, baseada no relato do Apocalipse. A día de hoxe, os expertos sinalan unha lectura vertical de carácter teolóxico na que a cripta, construída para salvar o desnivel do terreo, sería o espazo terrenal con variada decoración animal e vexetal, e no que se suceden o día e a noite, representados polo sol e a lúa nas claves das bóvedas. No nivel intermedio, no nártex, amósase imponente o pórtico da gloria, dividido en 3 arcos. Nel configúrase un relato relacionado coa segunda vinda de Xesús, representado no grande Cristo en maxestade no centro do tímpano. Xunto a él, os 4 evanxelistas cos seus símbolos, anxos que portan os instrumentos da paixón e os xustos e os benaventurados que alcanzan a gloria. Na arquivolta, os 24 anciáns da Apocalipse prepáranse para o concerto celestial. Á esquerda do espectador, o arco do Antigo Testamento e os profetas. Á dereita, apóstolos e o xuízo final. En palabras do profesor Moralejo, no pórtico, asistimos á rendición dos erros cometidos na antiga alianza e á instauración dunha nova que se consuma no xuízo final, evocado no arco da dereita e na gloria do arco central. O discurso remata na tribuna, situada sobre o pórtico, en cuxa clave de bóveda está o año de Deus, xa que, seguindo de novo o relato apocalíptico, na gloria, a cidade non precisa do sol nin da lúa que a alumeen, pois a gloria do Señor ilumina, e a súa lámpada é o Cordeiro.